Non é Semana Santa sen procesións e as confrarías de Viveiro van ter este ano máis apoio para promocionar o turismo na zona nestas datas. Esta mañá asinaron un convenio de colaboración coa Xunta dotado con 40.000 euros. En Viveiro agardan que, unha vez recoñecida como festa turística de interese internacional, a súa Semana Santa sexa aínda máis atractiva para moitos máis visitantes. Esperamos que dar a conocer nuestra Semana Santa mucho máis si cabe, porque seguimos pensando que tanto a de Viveiro como a de Ferrol, como todas as Semanas gallegas, son moi desconocidas. Viveiro prepárase para vivir con devoción a súa primeira Semana Santa como festa de interese turístico internacional. Un recoñecemento que se lle concedeu en abril do ano pasado e que proporciona proxección fora das fronteiras do Estado. Isto nos obliga a que non podemos quedar anclados. Hai que seguir, hai que avanzar, temos que esforzarnos en facer cousas novas. Os obxectivos nós pensamos que os estamos cumplindo e a resposta creemos que vai ser grande. Crearon unha aplicación para móviles para consultar horarios e percorridos das procesións e realizaron un vídeo que se promociona a través da internet. Coa procesión da Virxe das Dores comenzan esta noite os actos que se prolongarán ata o domingo da Resurrección. Son as celebracións religiosas máis antigas de Galicia de carácter sobrio e austero. As 8 confrarías, un ano máis, miran pro ceo agardando que a chuvia non impida sacar os pasos. Este ano parece que vai haber bon tempo, temos os dedos cruzados para ese fin. A rica imaxinería viveirense con tallas do século XV poderá ser admirada non só nas procesións. Todos os pasos quedarán expostos ao público durante esta semana baixo unha carpa. En Viveiro xa está todo preparado para a celebración da Semana Santa que estrea Declaración de Interese Turístico Internacional e convertese así na única en Galicia e do norte de España. Os actos comezan esta mesma noite coa procesión das Dolores coincidindo precisamente co Día do Santo. Son os últimos retoques antes da apertura ao público mañá da carpa museo na que se exhibe a imaxinería da Semana Santa de Viveiro. A deste ano será unha das celebracións máis especiais para os viveirenses. Terá proxección mundial, xa que é a única de Galicia e no resto do norte de España declarada de interese turístico internacional. Isto nos obliga a que non podemos quedar anclados. Hai que seguir, hai que avanzar, temos que esforzarnos en facer cousas novas. Os obxectivos nós pensamos que os estamos cumplindo e a resposta creemos que vai ser grande. A Semana Santa de Viveiro é unha das máis antigas de Galicia, celébrase ininterrumpidamente dende o século XIII. De aí o seu gran valor histórico-artístico, pero non debemos esquecer o seu atractivo turístico. Este ano contarán cunha axuda de 40.000 euros da Xunta destinada á súa divulgación. Esperamos que dar a conocer nuestra Semana Santa mucho máis si cabe, porque seguimos pensando que tanto a de Viveiro como a de Ferrol, como todas as Semanas gallegas, son moi desconocidas. E que mellor divulgación que estar presentes nas novas tecnoloxías. Terá a súa propia aplicación para móviles, dende a que se poderán consultar os horarios e percorridos das procesións. E outra das novidades deste ano. E un dos atractivos que traen visitantes a Galicia son as procesións e Domingo de Ramos e houboas por toda Galicia. E os viveirenses tamén saíron á rúa para acompañar a procesión da entrada triunfal de Xesús en Xerusalén, máis coñecida como da Burriquiña. É unha das citas máis tradicionais e o primeiro dos desfiles de maior afluencia de cantos se celebran nesta vila. A Semana Santa viveirense esta ano estrea a declaración como festa de interese turístico internacional tamén. Pois as procesións de Semana Santa son, sen dúbida, outro dos alicientes para os turistas que veñen visitarnos. Milleiros de persoas están arestora na rúa seguindo algunha delas por Galicia. Por exemplo, Demetrio, aí en Viveiro. Pois aquí estamos na Praza Maior de Viveiro, onde estamos asistindo aos preámbulos da grande tamborrada, xa unha cinta emblemática e clásica aquí nesta Praza Maior de Viveiro, onde as 5 bandas de tambores das diferentes cofrarías, despois de percorrer as vilas, as rúas da vila, se concentran nesta Praza Maior. Unha vez aquí, cada unha delas vai interpretando unha peza máis breve, como neste caso, e unha vez que rematen, todas xuntas farán soar os seus tambores ao unísono. Algo que sucederá en breves minutos. Unha Semana Santa de Viveiro que congrega un ano máis a cita a milleiros e milleiros de persoas, tanto veciños das outras localidades próximas como turistas. Ademais da Semana Santa de Viveiro, a outra Semana Santa declarada tamén de interese turístico internacional é a de Ferrol. Tamén ali hoxe hai procesións. Así, ás 10 da noite, a Cofraría das Dores celebrará a procesión de Cristo Rei e da Santísima Virxen na súa amargura. Unha cita que hoxe aquí nesta Praza Maior, como decimos, congrega a centos e centos de persoas.
Boas expectativas de ocupación turística tamén noutro dos destinos por excelencia na Semana Santa en Galicia. En Viveiro estrean a Declaración de Interese Turístico Internacional e xa se nota un aumento do número de visitantes. A difusión foi moi grande durante este ano, desde abril do ano pasado, e iso está tendo a súa repercusión na cantidad de caras novas que estamos vendo en Viveiro. O que predomina é o turista nacional e sobre todo o que viaxa en familia. Non faltan os galegos e moitos, pero soen ser visitantes dun día que non pasan a noite na vila. En Semana Santa es de Galicia, pero claro, porque se concentra mucho, por lo que te estaba comentando, de visitante del día, jueves y viernes santo, entonces claro, eso te sube mucho la media. Pero el resto de la semana suele ser de Madrid, eso, Asturias, Castilla y León, País Vasco. Veñen buscando historia, arquitectura, gastronomía, pero tamén a espiritualidade das procesións viveirenses. É moi rica en historia, é moi rica culturalmente, turísticamente, pero nunca nos olvidamos que a base dela está no espiritual. É unha Semana Santa que ten alma, que se sinte. Arestora a ocupación anda polo 70%, pero os hostaleiros son optimistas e agardan rozalo completo nos días festivos. Moitos esperan ata o último momento para reservar. Porque este xoves santo e tamén o Vernes Xoves Santo se celebranse as principais procesións de Semana Santa e unha das localidades que vive con máis intensidade esta celebración é Viveiro. Raquel Rosa, a vila estrea ademais este ano a Declaración de Interese Turístico Internacional. Un recoñecemento que, segundo as previsións, contribuirá a cadar moi bons datos de ocupación durante esta ponte. De feito, agardan colgar o cartel de completo nos establecementos hoteleiros, e que poucas vilas viven como Viveiro con tanta intensidade esta Semana Santa. Os atractivos turísticos tradicionais engádense o fervor, o recollemento e a riqueza da imaxinería de figuras como a esta Virxe da Esperanza recuperada pola Irmandade de Mulleres, e ademais este ano cun novo aliciente, porque semella que sí, que o tempo vai acompañar ata o vindeiro domingo. Logo de ser declarada Festa de Interese Turístico Internacional, a Semana Santa de Viveiro non podía ter mellores previsións para esta ponte. De aquí ao domingo xa están reservadas a totalidade das prazas hoteleiras. Atraen moito turismo, o sea, hai xente sobre todo, xa traían ata este último ano, era declarada de interés turístico nacional, xa traía moita xente. E este ano que foi declarada de interés turístico internacional, pois aínda atrae máis xente. A maioría dos turistas veñen ver as procesións. O tempo que está a axudar o sector hostaleiro tamén propiciará que moitos poidan acudir ás praias. Ben de todo. A procesións chama moita atención, non? Pero depois vai variedade, podes ir ás playas, podes ir a restaurantes a comer boa comida, que aquí na Mariña temos unha comida fantástica, non? O sea que hai de todo aquí. Estímase que Viveiro triplica a súa poboación durante a Semana Santa. Esta noite percorría as rúas de Viveiro o Vía Crucis de homes co Cristo da Agonía portado por 14 penitentes este Xoves Santo chea cargado de citas na axenda. A primeira delas ás 8 da tarde coa procesión da Última Cea, unhas 3 horas e media despois será a quenda da procesión do prendemento e contra a media noite a quenda da procesión da Redención. Se queren seguir minuto a minuto todo o que acontece nesta Semana Santa de Viveiro, saiban que este ano a Xunta de Cofradías estrea aplicación para dispositivos móviles. Santo e tamén o Vernes Santo celebranse as principais procesións da Semana Santa e unha das localidades que vive con máis intensidade esta celebración religiosa de Viveiro, Raquel Rosa, a Vila Mariña, estrea ademais este ano a Declaración de Interese Turístico Internacional. Un recoñecemento que recibían hai exactamente onte un ano, pero que por primeira vez teñen nunha Semana Santa, neste caso nesta edición do 2014. Para coñecer máis pormenorizadamente a xenda destes días e tamén como se vive aquí en directo esta Semana Santa, acompáñanos Xosé Veiga, que Pepe, presidente da Confraría, da Xunta de Confrarías de Viveiro. Moi bos días. Bos días. Comezan os días importantes da Semana Santa desta localidade que se caracterizan pola riqueza de imaxinería, pero segundo contan, pola implicación da maioría da poboación. Sí, claro, Viveiro está moi implicado na súa Semana Santa, date cuenta que dunha población de 16.000 habitantes somos 3.500 cofrades, o sea que a implicación é total, sí. De feito, a xente dende ben cativa implícase, antes de ser cofrades xa son aspirantes, os máis pequenos da casa. Sí, en Viveiro hai unha tradición moi grande de que cando nace un neno, normalmente xa o fan dunha cofradía, sí.
non son cofrades realmente, son aspirantes hasta que son maiores de edad, pero xa ao nacer xa se apuntan a unha cofradía. O que estamos vendo agora, Xosé, é parte desta exposición que, como cada ano, dende hai 8, se monta aquí ao lado da Igrexa de San Francisco e precisamente agora o que vemos é un deses pasos que van procesionar esta noite. Sí, estamos ao lado do prendimento, que sale hoxe ás 10:30, juntamente con este que é o Nación de San Pedro, e o Nazareno dos de fora tamén sale hoxe, sí. Nas últimas horas, outra cita importante foi ese Vía Crucis de homes que coincidía coa final de Copa do Rei do fútbol, pero aínda así, con moitísima xente. Sí, tiñamos un pouco de medo, a verdade é que loitar contra o Madrid-Barça non é fácil, pero ao final xuntamos un bon número de homes e estamos contentos, sí. De feito, sempre que falamos da Semana Santa de Viveiro, tamén da de Ferrol, facemos referencia a eses datos de ocupación turística. Este ano as expectativas son moi boas, pero é que ademais, dende a Xunta de Confrarías impulsades unha iniciativa para ter eses datos con máis exactitude. Sí, conjuntamente con a Universidade da Coruña estamos facendo un estudio de socioeconómico da nosa Semana Santa, vamos a facer unhas encuestas, está facendo un estudio do que repercute en Viveiro a Semana Santa, esperemos que con estes datos poder ofrecer un pouco máis a tanto a turismo como a todos a Xunta e máis a Diputación un pouco de datos de que realmente repercute en Viveiro a Semana Santa, claro. A Semana Santa de Viveiro é unha mestura de tradición, pero tamén podíamos dicir de modernidade, porque ademais dese estudo sobre o impacto socioeconómico, este ano tamén impulsades unha aplicación para dispositivos móviles para que toda a xente poida seguir, porque é gratuita todo o que acontece aquí minuto a minuto. Sí, podes cargar tanto de Android como de iOS unha aplicación de móviles que van todos os datos, todas as procesións, atos litúrgicos que se renovan ao momento, vai che dicindo o momento que hai en cada momento do día, hai un pouco de historia de todas as cofradías, das bandas, e creo que é moi completa e que é moi boa para a información da xente, claro. Con toda a seguridade, moitísimas grazas, Xosé, por atendernos esta mañá e que vaya ben que este ano, por fin, despois de 3, o tempo acompaña. Sí, problemamos uns anos con auga casi todos os anos, entonces agora este ano parece que vai vir o bon tempo. Hoxe xa está un día maravilloso, esperamos que salir con todo, que hai 7 anos que non sale todo. 7 anos, o sea que esperamos que este ano seña a definitiva. Seguro que sí, moitísimas grazas, Xosé. Nada, vosotros, bo día. Falaba del que a ver se este ano consigue sair todo. Poden ir anotando xa nas súas axendas, porque comezan os días grandes da Semana Santa de Viveiro. Hoxe, ás 8 da tarde, a procesión da última cea, unhas 2 horas e media despois a do prendemento e contra a medianoite a da redención, pero as procesións continúan ata o vindeiro domingo. Este Xoves Santo marca o inicio máis solemne da Semana Santa en Galicia, faino cun tempo espléndido, con sol e altas temperaturas das que xa gozaron nas procesións das últimas horas, como esta da Coruña. Viveiro e Ferrol serán os grandes centros de atención a partir desta tarde, con procesións como a da última cea ou a do prendemento na Vila Mariñá, ou a da Nosa Señora das Angustias e a do Cristo da Misericordia na cidade departamental. Precisamente ese bo tempo que temos estes días está nos permitindo ver con toda a súa intensidade as procesións da Semana Santa. Viveiro e Ferrol son os grandes referentes, aínda que en boa parte de Galicia sacan os pasos en procesión. Hoxe, Xoves Santo, teñen lugar as principais en todas as vilas galegas. Nos facemos xa un percorrido polas máis importantes. O Xoves Santo marca o inicio máis solemne da Semana Santa. Co primeiro día festivo chegan as procesións máis significativas. Viveiro comezaba sentilonte a noite co Vía Crucis de homes. Hoxe sairán á rúa a procesión da última cea ás 8 da tarde, seguida da do prendemento ás 10:30 e da procesión penitencial da redención, pasada xa a medianoite. As máis vistosas e tamén as máis multitudinarias. Raquel Rosa, contanos como van os preparativos aí en Viveiro. Todo preparado e ademais o sol acompaña, polo que semella que este ano sí poderán sair todas as procesións, entre as máis agardadas a da última cea de hoxe, ás 8 da tarde, na que participarán algúns destes pasos, exemplo desa imaxinaría viveirense que tamén está caracterizada polas figuras articuladas que cobran vida a mans dos cofrades, que son moitos. Aquí, das 16.000 persoas que viven en Viveiro, a lo menos 3.500 pertencen a algunha das 8 confrarías. Fervor e recollemento para uns, atracción turística e descanso para outros. O certo é que os datos apuntan a unha ocupación hoteleira superior ao 90%, unha tradición do século XIII, pero que se actualiza co tempo. Este ano, como ven, ademais estrean a aplicación gratuita para dispositivos móviles para non perder detalle.
A maior parte dos pasos do Xoves Santo recrean as últimas horas de Xesucristo. A última cea e o prendemento son dúas das imaxes que desfilarán en Viveiro. Despois das 12 da noite ten lugar a procesión penitencial da rendición. En Galicia, milleiros de persoas participan arestora nas procesións de Xoves Santo que percorren vilas e cidades. Son as procesións que representan a última cea de Xesucristo, como esta de Viveiro, pero que se repiten por toda Galicia. E non é máis co principio. Esta noite as procesións repartirase por toda Galicia para representar a paixón. Xa aquí en Galicia este Xoves Santo rememóranse as últimas horas de vida de Xesucristo. En Viveiro, Noelia Vázquez xa está na rúa a procesión da última cea, non? Pois si, Irene, de feito, saiu xa ás 8 desta tarde esa procesión da última cea aquí en Viveiro. Partiu da igrexa de San Francisco para percorrer algunha das principais rúas desta localidade lucense, entre elas esta emblemática Praza Maior, e fixo un día máis ante a atenta ollada de centos de persoas que queren vivir de preto esta Semana Santa viveirense declarada de interese turístico internacional. Nesta procesión, ademais dese paso que lembra a xuntanza cos apóstoles, desfilan tamén os pasos que recordan a oración no Monte dos Olivos e a fraxelación, e saen tamén as imaxes do Ece Homo e da Virxe das Dores. En pouco máis dunha hora, ao redor das 10:30, sairá tamén aquí en Viveiro a procesión do prendemento, unha procesión que lembra o momento no que Xesús foi arrestado polos soldados despois da negación de Pedro e do bico de Xudas. E tamén na medianoite, pasada a medianoite, sairá aquí en Viveiro a procesión penitencial da Redención. Este Venres Santo é o día grande da Semana Santa en Ferrol e Viveiro, onde esta mañá xa se celebraron as procesións do Santo Encontro, que terán continuidade con numerosos actos pola tarde. Día grande hoxe en Ferrol e Viveiro dentro das celebracións da Semana Santa. Ata 8 procesións acollerá a cidade de Ferrolá e 6 no caso de Viveiro. 5 delas tiveron lugar xa esta mañá, mentres tamén os pasos percorrían outros puntos da xeografía galega. O tempo acompañou e a procesión do Santo Encontro comezaba en Viveiro ás 10 da mañá. Trátase dunha celebración única pola singularidade das imaxes articuladas que aportan emoción e realismo ao momento do encontro de María con Xesús camiño do Calvario. Unha especie de auto sacramental con figuras articuladas que antiguamente facíase esta especie, digamos, de escena da pasión de Cristo para que a xente comprendera mellor ese pasaxe, non? Seguímolo conservando como se facía antes. Tamén Viveiro celebrou esta mañá o Santo Encontro, un paso singular, único, no que destaca o gran valor artístico das súas figuras articuladas que representan o camiño do Calvario de Xesucristo. É unha das celebracións religiosas máis antigas de toda a Galicia. En Viveiro tamén se celebrou esta mañá o Santo Encontro. As imaxes articuladas desta procesión escenifican as 3 caídas de Xesús, camiño do Calvario, e o seu encontro con María, Verónica e San Xoán. Organizada pola Venerable Orde Terceira, a peculiaridade da procesión atopámola nas súas imaxes articuladas que lle aportan un gran realismo á representación. Unha especie de auto sacramental con figuras articuladas que antiguamente facíase esta especie, digamos, de escena da pasión de Cristo para que a xente comprendera mellor ese pasaxe, non? Seguímolo conservando como se facía antiguamente. O Santo Encontro celébrase na Praza Maior e no atrio de Santa María e por el discorren os pasos de Xesús coa cruz ás costas, San Xoán, a Verónica e a Dolorosa. Un Cristo que cae, unha bonitísima imaxe do siglo XV que precisamente impresiona ver esa subida ao Calvario con un Cristo que cae que se levanta, tal cual foi na pasión do Señor. Ao longo da mañá tamén tivo lugar en Viveiro o sermón das 7 palabras. E Venres Santo é o día grande da Semana Santa. A Galicia máis relixiosa vive con fervor as procesións desta xornada. En Viveiro está Noelia Vázquez. Noelia. Sí,
arestora percorre as rúas desta localidade de Viveiro esa procesión do Santo Enterro. De feito, como vedes, a comitiva está arrematando o seu pase por esta emblemática Praza Maior que unha vez máis está ateigada de xente que non quere perderse ningún detalle desa Semana Santa viveirense. Unha procesión a do Santo Encontro coa que se representa ese camiño dende a cruz ata o sepulcro para soterrar a Xesucristo e que arestora se está a celebrar noutras moitas localidades como Ferrol, Santiago, A Coruña, Vigo ou Lugo. Despois das 9 veremos algunhas das procesións deste Venres Santo. E Venres Santo é o día grande da Semana Santa. A Galicia máis relixiosa vive con fervor as procesións desta xornada. A do Santo Enterro, que arestora percorre rúas de vilas e cidades, é unha das máis concorridas. Esta noite chega unha das procesións de máis sona, a da Soidade, máis coñecida como a dos Caladiños, porque a procesión transcorre nun respetuoso silencio. Nos minutos faremos un repaso polas diferentes procesións deste Venres Santo. E aquí en Galicia, Viveiro vive o día grande da Semana Santa. Nuns minutos sairá á rúa a procesión da Paixón e a medianoite sairá unha das máis agardadas. Será Noelia Vázquez, a da Soidade. Así a Irene, a da Soidade, máis coñecida como a dos Caladiños, porque nela o silencio é o protagonista. Os pasos que procesionan son San Xoán, a Verónica e a Virxe da Soidade. Iso será, como dicías, contra a medianoite. Antes, ás 10, vai sair a procesión da Paixón e arestora aínda percorre as rúas de Viveiro esa procesión do Santo Enterro, cos pasos do Cristo xacente, María Magdalena, a Virxe da Soidade e San Xoán. Con ela escenifícase o traslado de Xesucristo sepulcro para ser soterrado despois de ser desencravado da cruz. Precisamente a do desprendemento foi outra das procesións desta tarde. E pola mañá tamén se viviron aquí en Viveiro un dos puntos álxidos, un dos momentos álxidos desta Semana Santa coa escenificación do Santo Encontro nesta mesma Praza Maior. Sen dúbida, a de hoxe é unha das xornadas máis emotivas, máis concorridas e máis vistosas desa Semana Santa viveirense e que nos permite, Irene, ver pasos tan sorprendentes como do Calvario, que pesa 2 toneladas e que precisa de 100 homes para transportalo. Ha venido a servir. Como xa ocorrera esta mañá, a procesión do encontro, as imaxes articuladas volven cobrar protagonismo, neste caso na celebración do desencravo, o descendemento de Cristo previo ao Santo Enterro. É un dos 7 actos religiosos programados neste multitudinario Venres Santo. En Viveiro, numerosos fiéis congréganse neste atrio da Igrexa de Santa María para participar no acto organizado pola Cofradía do Santísimo Rosario, o igual que ocorre no resto das celebracións que acolle estes días Viveiro. As figuras teñen unha gran relevancia artística. Neste caso son as da Dolorosa, a do San Xoán e a do propio Cristo do Desencravo, que data do século XVII. É unha das procesións máis agardadas da Semana Santa de Viveiro, a dos Caladiños. A marcha fúnebre de Chopin é o único son que acompañou na madrugada deste sábado santo o percorrido da Verónica, San Xoán e a Virxe da Soidade polo casco vello da Vila Luguesa. Continúan os actos de Semana Santa en Viveiro, pero hoxe con menos actividade por ser día de recollemento. A única procesión, a da Esperanza da Resurrección, sairá ás 7:30 da tarde da Igrexa de San Francisco, todo o contrario que onte, na que se sucederon media dúcia de procesións. A dos Caladiños xa de madrugada pechou un dos días máis intensos da Semana Santa vivariense. Coa marcha fúnebre de Chopin, interpretada pola Banda Municipal de Viveiro, bota a andar a procesión da Soidade, máis coñecida como a dos Caladiños. É a única música que se permite só por momentos nunha procesión que toma o nome precisamente do silencio. A Verónica, San Xoán e a Virxe da Soidade avanzan pola zona bella, arroupados polos cirios dos fiéis que desfilan a cada lado. En completo silencio, por respeto á morte de Cristo e a dor da súa nai, a procesión dos Caladiños percorre as rúas de Viveiro xa de madrugada. É noite de loito e de fondo só se escoita o golpe dos tambores marcando o paso dos levadores. Pouco máis de 20 confrades portan cada talla, algún deles xa levaron outros pasos moito máis pesados ao longo do día, e aínda así o cansanzo non nos vence, lévano no sangue. De familia, xa meu abuelo é capataz elevador, meu pai e meus tíos tamén, e agora comezou. A da Soidade é unha das procesións menos vistosas para os que chegan de fora, pero das de máis arraigo na cidade. Sorprende que mesmo os bares pechen as luces ao seu paso en sinal de respecto.
recollemento, o sea, ir non sei cantas persoas nunha procesión todos calaos, solo un tambor nada máis por cada paso, facendo para levar o paso nada máis é importante, non? Eu creo que é a diferencia de outras procesións máis vistosas, non? Con tambores, con bandas. Esta non, esta é sobria de todo, vamos, como a facían antiguamente os franciscanos. De volta á Igrexa de San Francisco pechas un dos días máis intensos da Semana Santa viveirense, que este ano celebra o seu primeiro aniversario como festa de interese turístico internacional. Mercedes é confrade da Irmandade da Santa Cruz de Viveiro, para ela é tradición. Desde pequenas todos os nenos deste pueblo sempre estamos cos tambores, cando chegaba a Semana Santa escoitar os tambores desde leixos, de ver as procesións desa plaza, era algo pois que vivíamos con moitísima ilusión. A Irmandade está integrada só por mulleres. Quizá as pioneras das mulleres na Semana Santa un pouco foi esta Irmandade. Todas as mulleres da familia de Mercedes pertencen a ela, aínda que Mercedes é a única levadora. Sí, pesa, pero é algo que vamos facendo moitas paradas, é levadeiro e a propia emoción de levar o paso fai tamén moito máis liviano. Acompañámola onte nos momentos previos á saída do paso da Virxe da Esperanza. As levadoras normalmente quedamos sobre hora e media antes. Poñemos o traxe, o fajín, as calzas, que é o que se ve por debaixo do traje, e o capuchón. Nestes momentos sempre estamos un pouco pendentes do tempo, se chove, se non chove, pero, bueno, sempre un pouco de nervio, un pouco de ilusión tamén por sair. Ir en procesión, ir en silencio, con as compañeiras, ese recollemento, solo o sonido dos tambores. Eso para mí é o que máis me emociona de todo. O tempo nunca foi impedimento desde que sae este paso hai 5 anos, pero nesta ocasión a chuvia impídeo. Algúna vez tiña que pasar, entonces, bueno, con resignación sobre todo porque tivemos un Jueves e un Viernes Santo excepcionales como tempo, entonces, bueno, felices de igual maneira.